Aquí imos contar agora unha historia de auténtica loita, de superación e de esforzo dunha familia unida por un obxectivo, o de poder coñecer que enfermidade padece Jessica. Ela ten 17 anos e sofre unha doenza degenerativa sen diagnosticar polo momento, pero iso non lle impide facer moitísimas cousas, entre elas estar aquí hoxe con nós. Moi bons días, Jessica. Hola, buenos días. Hola, e tamén está o seu pai, Herminio Martínez. Que tal? Moi bons días. Hola, que tal? Bons días. Moitas grazas por estar aquí os dous. Vou comezar co teu pai, vale, Jessica? Vale. Venga, perfecto. Herminio, quería eu comezar falando de que Jessica ten unha desas enfermedades que coñecemos como enfermedades raras, dende que tiña 6 anos, non? 7 anos, sí. 6-7 anos. Sí. Que foi o que pasou? Porque ata ese momento era unha nena normal, non? Sí, era unha nena normal, vamos, unha nena que brincaba, xogaba, bueno, como cualquier outra, non? E a partir dos 7 anos empezou, bueno, pues a camiñar dunha maneira extraña, a meter os pés para dentro, e non lle dimos moita importancia, bueno, porque pensábamos que era unha costume que tiña, que estaba collendo, exactamente. Momento, sí. Pero bueno, despois dun ano, pois, a ver que seguía o tema así, pois, levamos ao médico e lle puxeron unha plantilla, bueno, eso se corrixe e tal, pero pasaron 6 meses e iba peor. Pasou un ano e tamén, entonces xa ao traumatólogo. O traumatólogo dixo que non era cosa del, que era cousa de neurología, do sistema nervioso. Claro, entón aí tamén comezou a vosa peregrinación, a túa e a túa muller a SC, por moitísimos especialistas, por neurólogos, con distintas opinións, para saber que lle pasaba a Jessica e como se podía arranxar. Ata que, cando foi en 2000, teño que apuntar, en 2011, que foi o momento da cadeira de rodas, non? Exactamente. Logo de vir de Barcelona, de Hospital San Xoán de Dios, que alá estuve ingresado unha semana, e lle fixeron tamén todo tipo de proba con un equipo de neurólogos, de 7 neurólogos estranxeiros incluso, e que nada, que non sacamos nada en claro dali tampouco, non? Pois ao vir dali, pois había que empezar a estudiar xa o tema de que, bueno, pois fora para unha cadeira de rodas. Sempre tratas de retrasar eso, porque que saibas que é inevitable. Exactamente, non queres que, entonces, porque por casa iba, bueno, polas paredes, dando llamán, ela tampouco quería así de rodas, pero chega un momento en que xa non a maña. Entonces, sí, en novembro vai a facer agora 2 anos que están así de rodas. Bueno, pero xa dicíamos que a Jessica fai de todo, non lle impide nada, xa ven aí perfectamente moderna, co seu look estupendo, e aquí con nós, e ademais, con esa páxina web, El Mundo con Jessie, .es. Mira que ben o diela. E ali conta todo o que lle pasa. Jessica, gustache iso de internet? Sí, moito. Sí? E que é o que faz ali? Hablar con mis amigos. Falas con teus amigos ali? Tes moitos amigos? E mi novio. Que tes mozo? Sí. Pero pola internet? No. De onde? De Porriño. Que ela, que xa que está aquí, dicíame antes que quería aproveitar para mandarlle un bico ao seu mozo, que seguro que a está vendo. Pois veña, a ver, mándalle un saludo. Un saludo. É un bico, non? E un beso. Para que non se enfade. Bueno, falábamos o motivo de que esteades aquí, sobre todo, o último, o máis actual, por dicirlo de algún xeito, é que acabades de recibir unha noticia, supoño que a mellor que recibistes nos últimos tempos, que vos aceptaron nun hospital de Maryland que só ve 100 casos en todo o mundo, non? Pois sí, vamos a ver, isto xa levamos un ano facendo cousas para que nos colleran a nena en Estados Unidos, en Maryland, porque é un hospital que realmente se dedica a investigación de casos que cando están xa desahuciados, que nadie sabe o que ten, non? Entonces, como é o caso de Jessica, que despois de 12 anos non saben o que ten. Entonces, este hospital ten un programa de investigación para enfermedades sin diagnóstico. Claro, porque o que lín un pouco que van facer a Jessica ali é un estudo xenético, non? Para intentar determinar que é o que pode ter e tratalo. É máis, é un programa, aparte de xenético, que tamén o están facendo aquí en Santiago, a doutora Sobrido, o doutor Carracedo, que son, bueno, están levando o caso dela, que tamén nos axudaron para que
bueno, pues para que acolleran en Maryland, pero ali é un programa que entra a persoa 7 días ali, entonces da cabeza aos pés investigan todo, non? E depois xa mandan para casa, despois bueno, pues se poñen en contacto con aquí co doutor Sobrido e llevan contando o que hai. Pero bueno, dime, Armi. Digo que bueno, que bueno, claro que collen entre 100 e 150 persoas no mundo para os programas esta investigación. Un paso importantísimo. Bueno, importantísimo, sí, unha alegría total cando nos enteramos, fai cousa dun mes, máis ou menos. Ti tes ganas, Jessica, de marchar a Estados Unidos? Sí, pues claro. Pero mira que son moitas horas de avión, Ya. Bueno, estás preparada, sí? Sí. Sí? Antes de marchar a Estados Unidos vos tiñades unha especie de promesa, non? Por chamala de algún xeito, que era que se vos aceptaban a Jessica ali neste hospital de Maryland, facíades un tramo do Camiño de Santiago. Sí. Cando ides comezar? Vamos a ver, bueno, un tramo non, vamos a facer o camiño enteiro. O camiño enteiro, sí, eu lera que era un treito, o camiño enteiro. No. Vamos a sair o día 14 de Porriño, e faremos Porriño Redondela, despois ao día seguinte, porque este día tamén vai ir a ver a Pablo Alborán, que lle den unhas entradas. Gustache Pablo Alborán? Sí, mucho. Pero mira que lle gusta a moita xente, vais ter moita competencia ali, No, es que yo tengo en primera fila. En primera fila, que privilexiada. Pois va a ser a envexa de moitas rapazas que estean ali, Y el otro día hablé con él por la radio. Sí, e que tal? Simpático? Bien, sí. Sí, é simpático. Pois seguro que o vas ver ali, Antes de seguir, estábamos ese Camiño de Santiago, sí. Jessica tamén o vai facer. Claro. Home, claro. Eso vai ser duro, Jessica? Sí. Vai ser duro. Aparte con el calor que hace. Sí, ahora fai calor, pero bueno, igual dentro dunha semanilla tampouco vai tanto calor, Ya. Non sei, ti moito ánimo, así. Estábamos vendo, hai un anaquiño, non sei se podemos recuperar outra vez ese número de conta, porque de cara a marchar aos Estados Unidos precisades axudas para financiar o que supón a estancia, e estamos vendo esa conta para as aportacións para a estancia, a vosa estancia, para a viaxe. Sí, porque, bueno, o proxecto de investigación alá é gratuito. O que é o proxecto? É o proxecto. O que pasa que, bueno, o viaxe, a estancia e tal, bueno, pues hai que costealo, non? Entonces, bueno, entre os tapóns no viaxe, pues a ver se se vai unindo xente tamén no Camiño de Santiago, quero dicir, se venden camisetas, se vai facendo algunha cousa para ir, bueno, pues para ir sacando cartos para poder volví a ser alá, non? Bueno, porque ese Camiño de Santiago retomamos e dicíasme que ibas e salíades o 14 de agosto de? Salimos o 14 de agosto do Porriño. Do Porriño. A ver se do Concello do Porriño ou do albergue. Bueno. Despois faremos hasta Redondela, despois ao día seguinte de Redondela a Pontevedra, despois sería Pontevedra a Caldas de Reis, e despois Caldas de Reis Padrón e Padrón Santiago. Eu xa me canso só de pensalo e só de escoitar todo isto, así que prepárate, ti estate preparada. Antes de, creo que temos que ir rematando xa, pero antes Hermínio dicíasme hai un momento que queres agradecer públicamente aquí a toda a xente que vos está axudando, non? Sí, a ver se non me queda nada atrás así en resumen. Bueno, non seguro que non se enfada, non te preocupes. Pero bueno, sí, quisiera agradecer a muchísima gente, ¿no? A muchísima gente que nos está ayudando, juntando tapones, bueno, pues comprándonos camisetas, hay mucha gente. En especial me gustaría agradecer a Isa Bandín, que es de Solidarios Anónimos, y a la ONG Solidarios Anónimos, bueno, pues que han estado con nosotros desde el primer momento. Gracias a ellos, pues estamos aquí, pues haciendo esto, o sea, echando una mano a Jessica de esta manera, ¿no? También queríamos agradecer, bueno, pues Carlos Mañas, al grupo que administra la página de Tapones para Jessica. La recicladora. A recicladora, ves que a ela non se esquece ninguén. Porque Guillermo y la recicladora, Reciclajes La Cañiza, pues nos está echando una mano también mucho, ¿no? Y bueno, y en general a toda esa xente. A ver, Jessica, antes de marchar, ¿qué quieres decir? Yo quería regalarte esa camiseta. ¿Para mí? Sí.
Pois moitísimas gracias, Pois xa collo, ahora deixámola aí na mesa, vale? Vale. E despois xa collo, sí? Xa vamos vendo todo ese tempo. Moitísimas gracias, de verdad. Gracias por ese agasallo desa camiseta. Gracias por estar aquí, por verte tan contenta con ese... Gracias a ti. Con ese sorriso permanente, de verdad. É unha maravilla verte así. Moito ánimo para ese camiño. E moito ánimo nos Estados Unidos, xa me contarás, eh? Vale. A ver que tal co inglés. Moitas gracias, Herminio, por estar aquí. Moitísimo ánimo e moitísima sorte na vosa loita, de verdad, gracias. Muchísimas gracias a vosotros por ayudarnos a estar aquí y contar el caso de Jessica. Pois seguiremos pendentes, por suposto, deste caso de